Pois todo preparado xa para este minuto final con Nuria, a nosa protagonista de hoxe que chega dende Burela, que vai en quinto curso, e que se saca xa boas notas no cole, xo na Atrápame vai ser matrícula de honra. Sí. Hai trato, Nuria? Sí. Pois veña, que hasta o momento fíachelo moi ben, a ver se lle poñemos a guinda a este pastel, porque neste minuto final hai en xogo toda unha videoconsola que pois Burela canda Nuria. Así que, a mellor das sortes, os mellores desexos, non te podes nerviosa, temos 60 segundos por diante, un minutiño, para conseguir 5 respostas correctas. As categorías, ímolas ver agora. É seguro que algo sabes de festas, de música, de doces, de monumentos e de televisión. Sabes tanto como a mí ou como o resto? Sí. Así que veña, os nosos mellores desexos, 3 acertos e témolo, 60 segundos por diante, un minutiño, que rende moito. Nuria, estás preparada? Sí. Pois veña, moita sorte e a pola videoconsola. Tempo, festas. En que cidade galega se celebran as festas do Apóstolo? Santiago de Compostela? É correcto. Música, cal é o instrumento principal do flamenco? Paso. Non é correcto. Doces, en entroido que comemos en Galicia con nome parecido a unha parte do corpo. Orella. Paramos o tempo. Ben, non empezamos mal. Primeiro cun acerto, con ese Santiago. Preguntábamos en que cidades se celebran as festas do Apóstolo. Algúnha vez estivaches en Santiago nas festas do Apóstolo? Non. Pois tes tempo de sobra que ainda eres moi nova, pero vancho gustar, xa o verás. Quedámonos co instrumento principal do flamenco, que non demos aí con ese instrumento, pero temos tempo a pensar, pensa en flamencos, pensa en que instrumento lle pode pegar un pouquiño máis, e agora estamos pendentes se as orellas son ese doce típico do entroido. Estás preparada para continuar? Sí. Pois veña, 40 segundos por diante. E tempo, é correcto. Monumentos, en que praza está a fachada principal da Catedral de Santiago? Praza? Mayor? Non é correcto. Televisión, como se chama o presentador que che está facendo esta pregunta? Rodrigo. Paramos o tempo. Están comprobando arriba a resposta, por se acaso hai dúbidas. Dixeche Rodrigo, non? Sí. Pois preparada, Nuria, imos comprobar se ese Rodrigo é correcto. Tempo, correctísimo. Música, cal é o instrumento principal do flamenco? Guitarra? É correcto. Monumentos, en que praza está a fachada principal da Catedral de Santiago? Praza do... Unha praza de Santiago que che sone... Onde está a Catedral... Praza do... 5 segundiños... O único acerto que nos queda para o pleno... Praza do Obradoiro. Tempo, parabéns a Nuria. Tiña que conseguir 3 acertos, conseguiu 4, así que ese premio, ese agasallo, esa videoconsola, máis que merecida para ela, para Burela que se vai. Nuria, graciñas por acompañarnos e ollo, que nesta época, nesta semana tan especial, tenemos máis picariños no Atrápame de mañá, con máis agasallos, con máis premios, con máis ledicia. Gracias por estar aí e vémonos no próximo Atrápame.